Imos comezar a presentación da terceira unidade titulada A lóxica e a argumentación. Nesta unidade iremos vendo desde que a lóxica, a proposición, o cálculo lóxico, os sistemas axiolóxicos, algunhas implicacións filosóficas, imaxes da lóxica e falacias. Hai que sinalar que esta unidade ten un carácter especialmente práctico en canto a que imos a aprender a pasar, digamos, as oracións da linguaxe natural á linguaxe formal, imos aprender a realizar táboas de verdade, imos aprender a facer deduccións e tamén, por último, a detectar falacias. Comezando con que a lóxica, hai que sinalar que a lóxica forma parte das ciencias formais, como as matemáticas, xa que non dependen dos feitos que teñen lugar no mundo ou coa experiencia. É dicir, a lóxica ten que ver coa análise dos discursos, coa análise dos argumentos, e neste sentido é independente de cal sexa o contido dese discurso ou dese argumento. Non importa que ese argumento se corresponda ca realidade, senón como se encadenan os diferentes razoamentos que se fai nel. Neste sentido, por eso se parece máis ás matemáticas que a outras ciencias empíricas como poida ser a física e demais. Por outra parte, neste sentido, a lóxica, se nun sentido coloquial ten o sentido das cousas, nun sentido filosófico significa a condición de posibilidade do coñecemento racional. Hai que recordar que a lóxica nace como un órgano, como un instrumento a mans de Aristóteles a hora de estudar como debía de ser, digamos, eses discursos, eses argumentos, toda esa argumentación a que se adicaban os filósofos e que, digamos, neste sentido, a hora de poder saber se o que decimos se corresponde coa verdade, é tamén importante analizar a propia forma de crear estes discursos. Por eso, digamos que a lóxica é unha parte fundamental da filosofía en canto a que é un instrumento que reflexiona sobre os propios discursos filosóficos. En este sentido, unha das súas principais funcións é a de analizar se un argumento é válido ou inválido. Ao respecto dos argumentos, en lóxica enténdese por argumento un fragmento lingüístico onde se pretende establecer unha relación de consecuencia entre as súas partes. Un argumento pode ser válido ou inválido. Os argumentos están compostos de varias premisas a partir das cales se chega a unha conclusión. Estas premisas teñen que ser enunciados completos. Por exemplo, temos o caso de premisa 1. Se hai treboada, a concentración de gaiteiros será suspendida. Premisa 2. Desgraciadamente hai treboada. E, digamos, se temos estas dúas premisas, se temos, digamos, estas dúas ideas ou proposicións das que partimos e que damos por verdadeiras, tanto o feito número 1 de que se hai treboada, a concentración de gaiteiros será suspendida, como o feito 2 de que, en verdade, pois, desgraciadamente hai treboada, podemos entonces afirmar a seguinte conclusión, que é logo a concentración de gaiteiros será suspendida. E a cuestión é que este se trata dun argumento válido, xa que na lógica acostúmase empregar símbolos para analizar este tipo de argumentos e digamos que este argumento que vimos o podemos trasladar de dúas formas. Podemos trasladar a se x entón y dase a premisa x, entón podemos concluir y, ou tamén se pode expresar con qs e p's, como veremos posteriormente, que sería se q entón p dase q, polo tanto, podemos concluir p. E a cuestión é que este é un esquema lógico que, como veremos, se cumpre, se temos que A implica B e temos A, pois entonces imos a poder sempre concluir B. Isto, como veremos, vai ser unha forma de argumento válido. E a cuestión é que un argumento válido non ten por que ser certo, é dicir, o que nos interesa é como está formado. Por eso, como son esas cadeas de razoamentos. Por eso, se vemos o seguinte argumento, que vai ser un argumento válido, pero que vai a ser falso, podedes comprender este feito. Se partíramos das premisas 1, se a Terra é plana e circular, entonces ten forma de moeda, e da premisa 2, a Terra é plana e circular, entonces poderíamos chegar legitimamente e de forma lógica á conclusión, logo a Terra ten forma de moeda. Aquí, como vedes, a conclusión é falsa. A Terra non ten forma de moeda, pero a cuestión
e que se deriva lóxicamente de que se as premisas 1 e 2 fosen verdadeiras, se fose verdade que a Terra fose plana e circular, entonces acabaríamos chegando ao feito de que a Terra ten forma de moeda. Se tuviéramos tamén a outra premisa de que, en efecto, se a Terra é plana e circular, entonces ten esa forma. A cuestión aquí é que a lógica non lle interesa que pasa ao final ca Terra, se ao final é certo o que está aí afirmando ou non, senón que vai a un plano anterior, que o plano de si a cadea de razoamentos é válida ou non. Pero como vemos, se as premisas son falsas, entonces a conclusión pode ser falsa, non ten por que ser verdadeira. En este sentido, como veremos, a lógica o que lle interesa especialmente é que de dúas premisas verdadeiras nunca se derive unha conclusión falsa. Isto é o que a lógica nunca pode aceptar. Agora imos deternos un momento a contar un pouco como foi a historia da lógica. A lógica, como decimos, nace con Aristóteles, que digamos se vincula ao siloxismo, que digamos a primeira forma de argumento lóxico que se nos daba, que tiña dúas premisas e unha conclusión, a premisa maior, a premisa menor, despois a conclusión. E hai exemplos deste tipo de lógica siloxística como a de que se Sócrates é home e todos os homes son mortais, entonces podemos chegar á conclusión Sócrates é mortal. Esta, digamos, foi a primeira expresión da lógica que se facía Aristóteles. Pero a cuestión é que ela facía en linguaxe natural, non empregaba símbolos para representala. E a cuestión é que isto foi criticado ao largo do tempo e digamos que a lógica seguiu desenvolvéndose, os estoicos comezaron a desenvolver a lógica proposicional, que despois afondaremos na súa importancia. Despois tamén chegaríamos xa pasando por Ramón de Joule, por Leibniz, por Boole e Frege, a White e Russell. Digamos que ao largo de moitos séculos, século XIII, XV, XVI, XVII, XVIII, XIX, e chegando así hasta o XX, fomos pasando por un proceso que a lógica se foi matematizando e foi, digamos, indo cada vez a un sistema tamén máis simbólico e máis alonxado da propia linguaxe natural. E foronse elaborando cada vez máis teorías, a lógica foise ampliando, mantúvose esa lógica proposicional por un lado, lógica de primeira orde por outra, lógica de segunda orde por outra, digamos que a lógica se foi complexizando. Pero a cuestión é que todo o intento de matematizar a lógica e tamén de sumir, digamos, a matemática e a lógica tamén acabaría porque ese proxecto logicista pois vise que as súas intencións pois non eran posibles, non era posible demostrar, digamos, non era posible matematizar toda a lógica de forma completa, e neste sentido o teorema de Gödel puxo isto de manifesto. Pero aínda así, quedounos digamos, todo este aparello lóxico como un utensilio que podemos empregar e que ten un gran valor. Aínda que, digamos, un dos motivos que inspirase, digamos, no seu día facer esta linguaxe, digamos, este instrumento que é a lógica, en tanto que esta linguaxe formal, que no seu día, con autores como Leibniz ou Frege, pois sempre tiña a intención de que chegase a ser como linguaxe universal que nos unificara a todos e que axudara, digamos, a evitar os problemas que teñen as linguaxes naturais de equívocos e demais. Pero digamos que, a pesar de que o proxecto logicista das matemáticas finalmente non chegara a bon porto, deixounos todo este aparello, como decimos, que nos sería de gran utilidade. En canto ás aportacións de Frege, Russell e Wittgenstein, hai que decir que Frege centrou a súa análise nos signos, distinguindo neles o sentido, as denotacións ou sentidos, como poida ser, se falamos de un obxecto como é Venus, pois digamos que este obxecto, que vai a ser a referencia da palabra Venus, pois pódese asociar a dous sentidos, que son a estrela da mañá e a estrela da noite. Isto, digamos que é o estudo que fixo Frege dos signos para distinguir, por un lado, como eran, digamos, un pensamento que expresábamos acerca de algo
e que se podía facer de diferentes formas da referencia que isto tiña. Por exemplo, podedes pensar en min mesmo como podedes denominarme de diferentes formas, tanto profesor de filosofía como profesor de valores éticos e outras moitas formas de referirvos a min. Pois a cuestión é que cada forma tería o seu particular sentido, pero todas elas fan referencias ao mismo obxecto, que neste caso sería eu. E digamos que isto dou a uns análises moi interesantes de Frege e, posteriormente, pois outros filósofos fixeron outras aportacións interesantes. Russell e Wittgenstein centraron a súa análise na proposición e digamos que isto vai a ter un peso importante en todo o que vai a ser despois a formalización, que digamos esa primeira parte que nos interesaba a nós que aprenderades a desenvolver. Neste sentido, unha preposición vai ser un enunciado descritivo, xa que son os susceptibles de ser verdadeiros ou falsos. Unha pregunta, un interrogante, non é susceptible de ser verdadeiro ou falso. Ten que ser unha afirmación, un enunciado descritivo, o que sí que o vai a ser. E a cuestión é que estes enunciados, sobre todo se empezamos, como é o caso con enunciados simples, imos a ver que, a hora de formalizalos, estes autores empregaban letras a partir da letra P. Así, como podedes ver á dereita, temos 4 enunciados. Xan ten un can, Adela ten unha cadela, Xan é pobre, Adela é rica. Pois a cuestión é que a hora de formalizar estes enunciados básicos, empezaríamos collendo o primeiro que vemos, Xan ten un can, e formalizaríamolo como P. Adela ten unha cadela, formalizaríamolo como Q, Xan é pobre como R e Adela é rica como S. Como vedes, iríamos collendo unha letra do abecedario a partir da P. E así sería P, Q, R, S, T, U, etc. Pasando á seguinte imaxe, podedes ver como sería a aplicación de isto, digamos, a frases máis complexas, porque a cuestión é o que imos ver na lógica, a partir destes enunciados simples vanse ir construindo enunciados máis complexos. Enunciados que teñen que ver con negar un enunciado simple, con, digamos, introducir unha conxunción de diferentes enunciados, ou introducir unha disjunción, ou, por outro lado, facer que unha proposición vai a implicar a outra, ou, por último, as bicondicionais que se coimplican. Isto podedelo ver a vosa esquerda en canto a que agora podemos aplicar, digamos, estas proposicións simples, atómicas, dun único elemento, a ver como sería pasalos a oracións máis compostas. E tedes as seguintes: Adela non ten unha cadela, se Xoan non ten un can, Xan é pobre, Adela é rica e Xan é pobre, Adela é rica ou Xan ten un can, Adela é rica se e só se entón Xan é pobre. Pois a cuestión é que, como podedes ver debaixo, estas conexións entre as proposicións, xa sexa a negación, a conxunción, a disjunción, o implicador ou a bicondicional, pois pódense expresar cunha serie de símbolos. O negador terá ese símbolo que é como un guión, como, digamos, a figura que fai o cabalo no xadrez. Tedes tamén o conxuntor, que é como un teito, o disxuntor, que é o símbolo inverso ao conxuntor. Tedes o implicador, que é unha frecha cara a dereita, que significa que a primeira parte vai implicar a segunda, e tedes o bicondicional, que significa que ambas partes se implican unha a outra. E a cuestión é que agora teríamos que pasar os textos que temos á dereita a esa linguaxe formal. Neste sentido, se temos Adela non ten unha cadela, vemos que antes usábamos a Q para expresar a idea de que Adela sí que tiña unha cadela, pois podémolo pasar agora a expresar de forma lógica, de forma con esta linguaxe formal, como non Q. Adela non ten unha cadela sería non Q. Despois, se Xan non ten un can, entón Xan é pobre, isto vai a ser un caso dunha implicación. É dicir, vemos como a primeira parte, o feito neste caso de que Xan non teña un can, vai implicar a segunda, que é que Xan vai a ser pobre. E se
se a proposición Xan ten un can era P, entonces Xan non ten un can vai a ser non P. E se a oración Xan é pobre era R, entonces a oración composta se Xan non ten un can, entón Xan é pobre, vai ser non P implica R. Posteriormente, temos a proposición composta Adela é rica e Xan é pobre. Aquí o que vemos é que habería que sumar ambas a través deste símbolo do conxuntor. Así, se Adela é rica é S e se Xan é pobre é R, entonces o símbolo que representaría esta proposición composta sería S conxuntor R. Se temos Adela é rica ou Xan ten can, ou Xan ten un can, pois neste caso estaríamos con Adela é rica, que se representa como S, e con Xan ten un can, que se representa como P. E o OU sería simbolizado polo disxuntor, por esta especie de unha V, algo que se vai abrindo, e que significa que ou unha opción ou a outra, non poden ser as dúas. Ou Adela é rica ou Xan ten un can, non poden ser ambas. E a cuestión é que se afirma que unha delas pois será verdadeira. Isto xa o veremos dentro de un pouco. Por último, temos a frase máis complexa de todas e que expresa un bicondicional. A cale Adela é rica se e só se entón Xan é pobre. Isto significa que se podería ler dunha forma como da inversa, é dicir, que a riqueza de Adela depende directamente da pobreza de Xan. Non pode ser que Xan non sexa pobre se Adela quere ser rica. Para manter a riqueza dun, hai que manter a pobreza do outro. É o que significa, digamos, este símbolo bicondicional. Neste sentido, sería mesmo dicir Adela é rica se e só se entón Xan é pobre, como dicir Xan é pobre se e só se entón Adela é rica. Por eso, digamos que un bicondicional expresa esta relación condicional ou de implicación cara aos dous lados. E por eso, digamos, é unha oración máis complexa que as anteriores. E a continuación, tedes unha serie de consellos para como formalizar correctamente. Como vimos, a formalización consiste na traducción da linguaxe natural á linguaxe formal. Para levar a cabo esta traducción correctamente, como decimos, podedes axudarvos dos seguintes consellos. Consello número 1. Empréganse diferentes variables para cada enunciado diferente usando as minúsculas a partires da P. Como decíamos, P, Q, R, S, T, U, V, W, X, Y, Z, etc. Consello número 2. Utilizarase unha variable soa para cada enunciado, aínda que sexa moi longo. É dicir, tanto a proposición ou a oración neva como a oración nos invernos neva de abondo nos fermosos cumios asiáticos, pois en ambos casos, como estamos expresando só, digamos, un pensamento, pois é representado só por unha letra, aínda que unha sexa máis larga que a outra. Pasamos ao terceiro consello, o negador. O negador simboliza as negacións implícitas e explícitas. Non chega, que non acontece algo, sería non P, pero se poñemos que, por exemplo, a clase é interminable, é dicir, se utilizamos un termo como algo como inmortal, digamos, todas estas expresións que están, digamos, expresando realmente unha negación, que tal persoa non cumple tal característica, pois o máis correcto na lógica sería expresalo cun negador. Xa hai de saber que nos casos que nos veremos, o máis habitual será, digamos, unha negación explícita e vamos a centrarnos neses casos. No consello 4 falamos sobre a conxunción. A conxunción serve para formalizar a conxunción copulativa e, pero tamén pero, comas ou mesmo a ausencia destas. En xeral, utilizarémoslo sempre que se indica que dous acontecementos suceden ao mesmo tempo. Neste sentido, o máis habitual é o que vos decía, que o símbolo da conxunción se exprese na linguaxe natural a partir da e. Por exemplo, eu fago isto e tamén fago outro. Por exemplo, collo o bus e vou ao cine. Pero
a linguaxe natural ás veces non é tan clara. Como vos decía, precisamente a linguaxe formal o que intenta é aclarar este tipo de cuestións. E a cuestión é que se utilizo un pero, tamén estou expresando que hai dúas ideas e que as dúas se dan, que as dúas son afirmacións. Por exemplo, Paula non estudou nada, pero aprobou o exame, é o mismo que afirmar que Paula non estudou nada e que aprobou o exame. É dicir, que ambas se dan. O cal, a mellor forma de expresalo, como podedes ver aí, é que a primeira parte negada, porque Paula non estudou nada, pois eso é a negación da expresión de Paula estudou. E por eso, digamos, a mellor forma de expresar Paula non estudou é co negador. En ese sentido, como vedes aí, sería non P e Q. Non P, conxuntor Q. Despois tamén podedes ver como se dá o caso cando, digamos, hai comas, pero tamén se están expresando diferentes accións. Chegou de mañá, sentou e non falou en todo o día. Pois isto podes expresar como P, conxuntor Q, conxuntor non R. Non R porque neste caso, de novo, di non falou en todo o día. R sería falou en todo o día e non R non falou en todo o día. O quinto consello vai sobre a disxunción. A disxunción é inclusiva ou non excluinte. É verdadeiras e se dá calquera dos elementos e tamén se dá os dous. Isto, digamos, que volve a ser como no caso anterior. Aquí imos a ver, sobre todo, as disxuncións de unha opción ou a outra, e de que só unha poida ser verdadeira. Tamén hai outro tipo de disxuncións, pero para nós a máis interesante é esta, de, por exemplo, a frase para matricularse hai que ter cursado química ou xeoloxía. É necesario unha das dúas. Posteriormente, temos un sexto consello, que é de que ás veces non se din os verbos, o cal non debe impedirnos ver que hai máis dun enunciado. Por exemplo, Xan e Lucía adoran o fútbol, podes expresar tamén como Xan adora o fútbol e Lucía adora o fútbol, é dicir, P, conxuntor Q. Tamén, no caso de ser a Lucía encantalle o fútbol, pero a Xan non, isto expresaríase como P, conxuntor non Q. Sétimo consello, sobre o condicional ou implicación, porque digamos que este símbolo tamén se chama de ambas formas. Este, digamos, que é máis difícil de simbolizar, porque, digamos, que na nosa linguaxe diaria, pois facemos un montón de implicacións, de condicionais, e non sempre os expresamos dunha forma clara. Digamos que, como decíamos, o máis claro é expresar se dá unha condición, entón pasa tal cousa. Se A, entón B. Se P, entón Q. Como é o caso de se os seres humanos son mortais, entón eu son mortal. Esta sería, digamos, que a versión máis ideal, máis formal, do que é un condicional ou implicación. Pero, nós ás veces tamén nos expresamos de formas, digamos, que máis complexas. Por exemplo, cando veñas ensinareicho. Aquí poderías expresar como se ves, entón ensínocho. Despois, se che gusta, regalareicho. Pois tamén, de gustarche, se dá o caso de que che gusta, entón regalareicho. Ou pagarei só se merece a pena. Entón, se merece a pena, entón pagareicho. E despois, chegas tarde sempre que quero ir ao cine, pois a cuestión é, se quero ir ao cine, entón chegas tarde. Como vedes, neste caso dase a inversión do que parece. O chegas tarde é, digamos que, non o que a primeira parte, senón a segunda parte na expresión formal. Por eso, sempre que se nos dan casos como estes, temos que pensar realmente cal é o caso que se ten que dar para que se dé ao outro. Cal é esa condición para que se dé ao outro. Cal é o condicionante para que se dé o condicionado. Pero, como decimos, nós sobre todo veremos casos como o primeiro. Se os seres humanos son mortais, entón eu son mortal. É dicir, buscaremos casos que xa sexan máis claros. Posteriormente, pasamos ao octavo consello, que vai sobre o bicondicional. O bicondicional, o coimplicador, equivale a dous condicionais e se utiliza para formalizar expresións do tipo se e só se.
Esta relación dase habitualmente, por exemplo, nas definicións. Un mineral é un metal se e só se é un bo conductor de electricidade. E por eso tamén se podía dicir a inversa, que un bo conductor de electricidade pois é un mineral. Por eso vemos que téñense que dar ambos lados da implicación. Unha cousa ten que implicar a outra. Por exemplo, a suma dos ángulos dun triángulo equivale a 180 grados. Pois isto é o mesmo que dicir que 180 grados van a equivaler sempre a suma dos ángulos dun triángulo. Digamos que hai sempre esa coimplicación, que se pode ler dun lado a outro. E poderías expresar incluso como unha conxunción dos dous implicadores. É dicir, por exemplo, a suma dos ángulos dun triángulo equivale a 180, o mismo que se sumamos os ángulos de un triángulo, isto entón vai equivaler a 180, conxuntor, se temos, digamos, un grao de 180 nunha suma de ángulos, entón estamos falando dun triángulo. Esta sería unha forma de dicilo, e a cuestión é esa, que un bicondicional implica que se dá por ambos lados esa relación de implicación. O noveno consello dinos que cando aparece unha negación aplicada a máis dun enunciado debemos explicitar na nosa linguaxe lóxica a que parte ou partes se aplica a negación. Isto é importante tamén porque na nosa linguaxe habitual non sempre deixamos moi claro cal é esta relación entre os negadores a hora de expresarnos. Incluso utilizamos dobles negadores e digamos que isto é complexo e non sempre ese negador pois significa realmente unha negación. Aquí te dos uns exemplos. Por exemplo, nin chove nin vai sol, a mellor forma de expresalo é non P, conxuntor, non Q. Despois, non é certo que chova e faga sol, pois sería negación, e agora pois poñeríamos os corchetes e poñeríamos P, conxuntor, Q. E despois, non chove pero vai sol, sería non P, conxuntor, Q. Por último, o 10º consello é que a potencia das conectivas ordénanse segundo a seguinte escala. A máis poderosa é a coimplicación. Séguelle a implicación, a continuación co mesmo grau a conxunción e a disxunción e por último a negación. Isto quere dicir que cando vexades unha expresión máis larga, P, conxuntor Q, implica non P ou cousas así, a hora de ver como está estruturado, como están agarrados os símbolos, pois sempre temos que pensar, temos que ver cal é o que ten máis forza. E como vedes, o máis forte de todos sempre é un bicondicional. Así que se temos un bicondicional, aínda que haxa moitas cousas á esquerda ou moitas cousas á dereita, pois sempre son como eses dous grupos, como A bicondicional B, aínda que ese A pois vai a ser non P ou Q, entón Q ou cousas así máis complexas. Despois do bicondicional, como decimos, ven o implicador, será o segundo que teña máis peso. Sempre que hai un condicional, pois digamos que sabemos que á esquerda temos o condicionante e á dereita o condicionado, con independencia de que sexa unha expresión máis grande ou máis pequena. E despois temos a conxunción e disxunción que teñen o mismo peso, valen o mismo, así que non podemos saber realmente a cal lle temos que facer caso, por eso neses casos se soen poñer estes corchetes para deixar claro que está conxuntado a que ou que está disxuntado a que, cando poida haber algún erro, e por último a negación pois é o máis básico de todos. Cando hai unha negación, pois eso só afecta a esa cousa, a menos que haxa corchetes para sinalar que está afectando a máis. Unha vez dito isto, pois podemos pasar aos seguintes exercicios de formalización. Temos á esquerda Xan non ten un can, que sería non P, despois Adela ten unha cadela, que sería Q, temos Xan é pobre, que sería R, e temos Adela é rica, que sería S. E habería que facer os seguintes exercicios. Podedes pausar aquí e faceros por vos mesmos e despois continuar, porque agora vou vos dar cales serían as solucións. Sobre Adela non ten unha cadela nin é rica, como podedes ver, sería unha conxunción de dúas negacións, ou poderíamos tamén expresalo como negar ambos. Ambos serían válidos. Sería, por exemplo, non
S e non quero dicir, non Q e non S. Despois, se a dela é rica, entón a dela non é rica, sería S implica non S. Como vedes, este argumento pois non parece que teña moita lógica, pero digamos que aquí non é o que nos interesa no sentido de que algo pode parecer contradictorio ou sin sentido, pero despois explicaremos por qué. Despois temos o de se Xan ten un can, entón Xan non é pobre. Isto sería P implicador non R. Despois temos o de se a dela non é rica, entón xa non é pobre. Sería non S implica non R. Despois temos a dela non é rica ou Xan é pobre. A dela non é rica, recordade que o expresaríamos como non S, despois sería un disxuntor e despois sería R. En a dela é rica se e só se entón Xan ten un can, sería S bicondicional P. E por último, en Xan é pobre ou Xan non é pobre, sería R ou non R. É dicir, R, disxuntor, non R. E, bueno, a cuestión é que, como veredes a continuación, todo isto vai nos importar a hora de facer táboas de verdade. Unha vez que sabemos formalizar, xa podemos pasar ao seguinte punto dos que nos interesan, que é o de como facer táboas de verdade. A cuestión é que a verdade destas proposicións, sobre todo destas máis complexas, pois en lógica se vai expresar con dous valores. Por eso a lógica, digamos, que nos manexamos é unha lógica bivalente, entendendo que o que afirmamos pode ser o verdadeiro ou falso. Esta lógica non entende, digamos, de grises e sempre pois é un extremo ou outro. E que se dé a un implica necesariamente que non se poida dar o contrario. E aquí podedes ver como se soe expresar o que é verdadeiro co símbolo 1 e o que é falso co símbolo 0. Así, digamos, con esta linguaxe e a forma habitual de facelo. Así, se temos P, por exemplo, hoxe é mércores, e é certo que se dá que hoxe é mércores, entonces P ten valor verdadeiro, é dicir, exprésase con 1. E se non é mércores, entonces P tería valor falso, expresaríase con 0. E a cuestión é que que pasa se lle metemos un negador antes de P? Pois que teríamos xusto o valor contrario. É dicir, se P é verdadeiro, se P é 1, entonces non P sería falso, sería 0. E se P é 0, entonces non P sería 1. Este, digamos, que é a táboa de verdade máis básica, é a táboa de verdade do negador. Agora, se vedes aí, tedes as táboas de verdade do resto das proposicións que podemos conxuntar. A primeira delas é P conxuntor Q. É dicir, cando é verdade P e Q? Por exemplo, hoxe estou facendo unha grabación acerca dunha clase de filosofía e hoxe estou bebendo 1 litro de auga. Pois será verdade cando ambas sexan verdade. Se unha delas é falsa, a súa conxunción xa vai ser falsa. Por eso, como podedes ver, só vai a ser valor 1 a conxunción cando tanto P e Q vayan a ter o valor 1. Se P ten o valor 1 e Q ten o valor 0, entonces P conxuntor Q vai ter o valor 0. E se é P o que ten o valor 0, aínda que Q teña o valor 1, pois vai pasar o mismo, vai ter o valor 0. E o mesmo se ambas son falsas. Aquí a cuestión é esa, que unha conxunción só vai ser verdadeira cando ambas partes son verdadeiras. A continuación tedes a táboa de verdade da disxunción. A táboa de verdade da disxunción
vai a ser moi distinta da táboa de verdade da conxunción. Digamos que é casi o inverso, porque a cuestión é que se antes só era verdadeiro se ambos eran certo, pois aquí van a ser verdadeiro con tal de que un sexa certo. E así podedes ver que só hai un caso no que unha disxunción é falsa, que é cando ambas son falsas. É dicir, se P e Q son verdadeiros, son 1, entonces P disxunción Q vai ser 1. Se un dos dous é 0, pero o outro sigue sendo 1, pois P disxunción Q vai seguir mantendo o valor 1. E só vai a ser 0, só vai ter o valor de falsidade cando ambas sexan falsas. Por exemplo, se digo hoxe estou facendo unha grabación de filosofía ou estou nun parque de atraccións, con independencia de que sexa falso que non estea nun parque de atraccións, como a primeira premisa, como a primeira expresión ou enunciado é verdadeiro, entonces a disxunción destes dous vai a ser verdadeiro. Só sería falso se ambos fosen falsos. Por exemplo, hoxe estou viaxando á Lúa ou estou nun festival de Eurovisión. Pois digamos, como ninguna das dúas son verdadeiras, pois entonces ten valor falso. Posteriormente, temos a táboa da verdade da implicación do condicional, xa que se pode denominar con ambos nomes, e o que podedes ver é que só hai un caso no que un condicional sexa falso. Este é o caso que vos decía antes de que as premisas sexan verdadeiras e a conclusión sexa falsa. Isto é o que a lógica non pode aceptar. Pode aceptar que ambas premisas sexan verdadeiras, que digamos, a segunda premisa ou a segunda parte, digamos, a conclusión, quero decir, sexa falsa, ou pode aceptar que tanto premisas como conclusión sexan falsas. En ambos casos, pois se dá por verdadeira en termos lóxicos esta condicional ou esta implicación, pero que non se pode aceptar, o único que é un argumento inválido, como víamos, é aquel no que partimos dunhas premisas que sexan verdadeiras e se chega a unha conclusión falsa. Isto para a lógica é inaceptable. Por eso, teñen valor verdadeiro os condicionais sempre que non sexa un cero, é dicir, que a parte primeira sexa verdadeira e a segunda sexa falsa. Por último, temos os bicondicionais. O que pasa cos bicondicionais é que son verdadeiros se teñen o mesmo valor en ambas partes, é dicir, se as premisas teñen o mesmo valor de verdade que a conclusión. Por exemplo, se P e Q son en ambos casos 1 ou son en ambos casos 0, entonces P bicondicional Q vai ter valor 1. En cambio, se teñen valor distinto P e Q, entonces non van a ter o mesmo valor, senón que van ter distinto valor e, polo tanto, P bicondicional Q vai ter valor 0. E a cuestión é que estas táboas despois se poden ir complexizando, metendo en cada caso pois negadores, metendo outros condicionais, é dicir, sumándoas unhas con outras, e isto pois vai complexizando o problema. E hai que sinalar que as táboas de verdade teñen un valor que é o de axudarnos a distinguir tres tipos de proposicións: as tautoloxías, as contradicións e as continxencias. A maioría van a ser continxencias, é dicir, que veremos que en algún caso van a ser verdadeiras e noutros van ser falsas, como é o caso de se facemos, digamos, a táboa de verdade de P ou Q, que, digamos, para facer unha táboa de verdade sempre hai que ir poñendo os valores en toda a conxunción de valores que pode haber. Certo, certo, que se expresa con un 1, despois certo, falso, despois falso, certo e, por último, falso, falso. Por iso é o que podíades ver nas táboas de valores anteriores. Que isto é o que pasa cas táboas de valores na que hai, digamos, dúas proposicións. Sempre hai que facer estes 4 casos. Certo, certo, un 1, certo, falso, un 0, falso, certo, 0, 1 e falso, falso, 0, 0. E así ver, e a cuestión é que se polo lado, cando poñemos os uns e ceros a hora de expresar cal é o valor de verdade, digamos que hai de ambas cousas, en algún casos P e Q é certo, en outros casos é falso, como de verdade pasa, xa que P e Q só é
certo cando ambos son certos, como vimos, pois entón estamos ante unha contingencia, ante un feito que pode ser verdadeiro ou non, que depende de como sexa o mundo. Pero, aparte das contingencias, hai outras dúas tipos de proposicións que aparecen en ocasións. Están as tautoloxías, as cales sempre son verdadeiras, como P, disxunción non P. Isto sempre vai a ser certo, porque digamos, por exemplo, é o de hoxe é martes ou non é martes. Pois claro, como son a negación a unha da outra, pois sempre vai a pasar algunha das dúas cousas. Sempre ou xusto vai ser martes, ou xusto pois é calquera outro día. E por último están as contradicións, que é a conxunción de unha proposición máis a súa negación. Estas sempre van a ser falsas. Da igual que o valor de verdade teñan P ou non P, que a cuestión é que se formamos para rematar coas táboas de lógica, cas táboas de verdade, só nos queda ver o caso destas dúas táboas máis complexas. Neste caso temos na esquerda a táboa da conxunción non Q conxunción P, na cal, como vemos, para facer a táboa de verdade, primeiro temos que poñer eses 4 pasos que hai, digamos, en cada caso con Q e P. Empezamos poñendo Q e P e poñemos eses 4 pasos, que son un 1, que as dúas sexan verdadeira, un 0, que a primeira sexa verdadeira e a segunda falsa, 0, 1, que a primeira sexa falsa e a segunda verdadeira, e 0, 0, que a primeira sexa falsa e a segunda tamén sexa falsa. Unha vez feito isto, como podemos ver, podemos poñer as negacións de ambas, xa que imos a necesitar algunha das negacións, que basicamente poñer a inversa dos valores, donde Q era 1, non Q vai ser 0, donde P era 1, P vai ser 0, etc. E como vemos, a hora de facer, digamos, a táboa de verdade de non Q conxunción P, o que temos que facer basicamente é mirar a fila de non Q e mirar a fila de P, que son a terceira e a segunda fila contando desde a esquerda. E como vemos, só hai un caso no que non Q conxunción P sexa verdadeiro, que digamos é o terceiro caso, porque digamos nos outros casos, digamos algún dos elementos ou os dous son falsos. E así sería como faríamos a táboa de verdade de non Q conxunción P. Por outro lado, á dereita, temos a táboa de verdade de S implica non P. Neste caso, como vemos, poñeríamos SP e despois poderíamos poñer tanto non S como non P. Isto xa, o fundamental sería poñer non P, xa que é o que imos a necesitar, pero, ao igual que no caso da esquerda, se quixerades poderíades engadir unha columna máis para poñer que pasaría con non S. Mas non é necesario. O fundamental, o máis importante é que poñan esas columnas con respecto dos valores que ides a necesitar. Por eso, neste caso, serían o valor de S e o valor de non P. Así que teríamos que mirar a esa primeira columna e a terceira columna. E como vedes, o único caso no que sería falso sería o primeiro caso, porque no primeiro caso é onde S é verdadeiro e non P é falso. No resto de casos, como xa dixemos, sí que sería verdadeiro. E así é como faríamos a táboa de verdade de S implica non P. Unha vez dito isto, acabamos cas táboas de verdade e imos a pasar ás deducións. Para isto hai que sinalar que, como decíamos, a lógica nos lega todo un instrumento, todo un cálculo lóxico, a través dos cales pois podemos revisar os argumentos, ver como de unha serie de premisas, a través de, digamos, a aplicación de unha serie de regras, podemos chegar a unhas conclusións. Para facer isto, necesitamos unha linguaxe que vai ser a linguaxe da lógica, a cal é a linguaxe formal, e se vai ocupar destas operacións simbólicas nas cales empregamos estes símbolos dos que xa viñemos falando. Neste sentido, a linguaxe formal compose de 3 elementos: o léxico, que está formado destes termos non lóxicos, como P, Q, R, que representan, digamos, unha proposición, como víamos. Por exemplo, Xan ten un can, podemos representar como P, Xan é pobre como Q, Adela é rica como R, como recordaredes. A cuestión é que as diferentes frases as podíamos representar cando expresaban un pensamento, unha opinión, unha enunciación, pois unha destas.
Despois temos os termos lóxicos, que basicamente son das conectivas, a disxunción, a conxunción, tamén poderíamos incluir a negación e por último o condicional e o bicondicional. Por outra parte temos os termos auxiliares, que son basicamente os parénteses, que nos serven para facer agrupacións de proposicións cando, digamos, a expresión pode ser un pouco confusa en canto a cal é a parte máis importante, porque, como sabedes, hai unha escala de valores, digamos que o bicondicional é o símbolo máis forte, o condicional o seguinte, pero despois tanto a conxunción como a disxunción teñen o mesmo peso, así que en ocasións para saber como está realmente expresada esa conxunción de fórmulas, pois non é útil utilizar parénteses. Posteriormente tedes as regras de formación. Estas regras explícannos como ten que estar unha fórmula para estar ben formada. Neste sentido, por exemplo, pois o negador sempre ten que ir antes do símbolo. Aquí os símbolos representan as letras A e B para facer, digamos, o significado de que poderían expresar calquera cousa. Poden expresar P, por exemplo, non A podría ser a expresión non P, pero tamén podría expresar unha fórmula máis complexa. Por exemplo, non A podría expresar non P conxuntor Q. E así, tamén non paréntesis P condicional non R, por exemplo. De pechar paréntesis. Digamos que a cuestión é que A sería calquera tipo de fórmula ben formada. E a cuestión é iso, que o negador sempre ten que ir antes desa fórmula, non despois, como vedes aí no exemplo. Tamén o mesmo pasa nun conxuntor ou un disxuntor, sempre ten que ir por un lado a súa esquerda un elemento, unha fórmula ben formada, e a dereita outro elemento. Non pode quedar, digamos, un destes elementos soltos. E o mesmo para o condicional ou bicondicional. E despois tamén habería pois as regras de transformación. Estas son as regras que nos van a permitir pois ir derivando a partir desas premisas das que imos a partir nas deduccións hasta chegar a algunha conclusión. E digamos que as regras de transformación, como podedes ver a continuación, pois hai unha serie de regras básicas que basicamente son de eliminación ou introducción de algún destes conectores, como pode ser pois o negador, o conxuntor, o disxuntor, o condicional ou implicador e o bicondicional ou coimplicador. Digamos que basicamente a raíz destes 5 símbolos pois haberá 10 regras básicas. E aparte destas pois hai unha serie de regras derivadas que, digamos, se consiguen a través de facer esta aplicación de combinar varias delas, como modus tollens, o tollendo ponens, o xilosismo de Morgan 1 e de Morgan 2. Posteriormente, pois imos a ver cada unha destas regras. Por outra parte, neste sentido, como víades aí, as regras básicas pois expresan sempre como se vai aplicar empregando estes símbolos A, B e C para expresar que esas regras se poden aplicar sempre que haxa calquera tipo de fórmula ben formada. Temos o exemplo de que se temos A implica B nunha premisa e temos A nunha segunda premisa, entonces podemos concluir B, como vedes, digamos, no exemplo. Ese vai ser o exemplo dunha das regras, pero posteriormente xa veremos. E agora é importante fixarnos en como é unha deducción. Como vedes aí, unha deducción sempre parte dunha serie de premisas que nos dannos unhas premisas e tamén nos dan unha conclusión a que queremos chegar. E basicamente o que nos vai importar a nós é cal é o camiño que temos que seguir para chegar a esa conclusión. A continuación vamos a ver moitísimos exemplos de deducción e digamos que vamos a aprender, polo tanto, a facer deduccións, digamos, tendo as premisas, pois que non vamos a ver como podemos chegar a unha conclusión. Agora empezamos coa explicación das regras. A primeira regra que imos a explicar é a eliminación do dobre negador, que, como vedes, se pode simbolizar simplemente poñendo dúas veces, digamos, a letra E e despois de N, que significa doble negador, ou podedes poñer simplemente dous negadores para simbolizar esta regla. E a cuestión é que, empregando, digamos, esta linguaxe das A's e das B's, pois a cuestión é que se temos negación da negación de A, entonces podemos chegar á conclusión A. Isto podedelo ver no exemplo seguinte, no cal nos dá unha premisa
que digamos as premisas sempre van a ter unha barra antes para indicarnos que son unha premisa. Por eso vedes que aí o que está antes do un ten pois un pauciño que digamos a indicación de que esa é a premisa, eso que nos dan eles. Danos esa premisa que P conxuntor non Q. E despois temos a dereita con digamos ese outro símbolo como un pau cara a dereita, un cravo, pois Q. A cuestión é que temos P conxuntor non Q e queremos chegar a Q. Pois a cuestión aí vedes que, como nun paso 2, o que fan é eliminar ese conxuntor, que posteriormente explicaremos a regra de eliminación do conxuntor, pero digamos, si temos A e B, pois sempre podemos afirmar a partir deso A ou podemos afirmar B. Porque se, por exemplo, digo, hoxe é mércores, estou gravando unha clase de filosofía, unha clase de lógica, pois, si é certa ambas cousas e o valor da conxunción é verdade, polo tanto, podo afirmar a verdade de cada unha delas. Dunha frase conxunta podes afirmar, na cosa de que sexa verdade, pois a verdade das partes. Por eso aquí, no paso 2, podemos, digamos, que xa afirmar non Q. E o que nos interesa aquí é que, bueno, é importante que vexades como a hora de facer este exercicio, a hora de facer as deduccións, sempre tedes que ir poñendo os números do paso no que dades. Digamos que este é o paso 2, ainda que, porque digamos, tamén temos que contar os pasos que xa se daban nas propias premisas. Aquí había só unha premisa, así que o voso primeiro paso vai ser o paso 2, que digamos é poñer o de non Q, e a dereita tedes que poñer que regla estades aplicando. Neste caso, estades aplicando a eliminación do conxuntor en 1, porque estades aplicando nesa primeira premisa. E a cuestión é que unha vez que temos isto, unha vez que temos non Q, podemos pasar directamente diso a afirmar Q, por eliminación do negador ou do doble negador en 2. Teríades que poñer o símbolo dos dous negadores. E a cuestión é que nese caso pois xa chegaríamos á conclusión que queríamos chegar, que era Q. E así, digamos que este exercicio estaría resolto. Como vedes, serían dous pasos. No primeiro paso eliminaríamos a conxunción e no segundo paso pois eliminaríamos o doble negador. Unha vez visto isto, pasamos ao segundo caso, que é o exemplo da aplicación da regla de eliminación do disxuntor. Digamos, esta é unha das regras máis complexas, pero xa vos lo teño aquí para que vexades como sería. A cuestión é que se temos A ou B, pois para eliminala só podemos facelo se chegamos á conclusión que de A se deriva C e de B se deriva C. Se se dá así, entonces podemos chegar a afirmar C. Se non, non poderíamos facelo. Por eso, digamos, esta é unha regra máis complexa e na cal, pois, teríades que usar outras reglas que vos vou a ir explicando para poder leválo a cabo, porque tedes que introducir condicionais, eliminar outros condicionais, digamos que esta é máis complexa. Así que imos ver as outras regras e a partir delas pois xa poderíades abordar máis adiante como sería, digamos, o paso da eliminación da disxunción. Pasando a falar da eliminación do condicional, esta regra que tamén se chama modus ponens, MP, vai ser unha das que máis ides utilizar. Esta é a que víamos antes, de que se teño A implica B e teño B, polo tanto podo afirmar A. Quero dicir, se temos A implica B e temos A, podemos afirmar B. Este, digamos que este modus ponens é unha das regras máis importantes e como vedes aí, pois se temos, por exemplo, nunha primeira premisa P implica Q conxuntor R e temos nunha segunda premisa P, pois entonces xa podemos pasar na terceira proposición, que como vedes pois non leva guión, xa que esta xa é a que faríamos nós. Podemos poñer que por eliminación do condicional en 1 e 2, pois digamos que xa podemos chegar a esa conclusión, que estaba en 1. Podedes pensar isto como se digo, se hoxe é luns, entón eu estou traballando e vou a tomar unha clara de limón ou calquera cousa así. E a cuestión é que se temos unha afirmación deste estilo e temos tamén
a afirmación de que hoxe é luns, pois entonces xa podemos derivar destas dúas a conclusión do que vou a traballar e tomar unha clara de limón, como sería pois o exemplo neste caso. A cuestión é eso, que se temos que de algo se vai a derivar outra cousa e temos ese algo, pois xa podemos derivar esa cousa. E como vos digo, esta vai a ser a regra que máis ides utilizar. Que lle podedes chamar tanto MP, modus ponens, ou poñer simplemente eliminación do condicional. E, máis o símbolo do condicional, e sinalar onde estades aplicando. E neste caso estades aplicando na primeira premisa, empregando a segunda premisa. Por eso se pon 1,2. Agora pasamos á seguinte regra, que é a da eliminación da conxunción. Como vedes, esta é da que xa vos falaba antes tamén, a de que se temos A conxunción B, pois desto podemos derivar o que nos interese no caso. Podemos derivar A ou podemos derivar B, podemos derivar ambas. E aquí tedes un exemplo no que isto sucede. Por exemplo, se temos as premisas 1, P implica Q conxuntor corchetes R conxuntor T, e temos tamén a premisa 2, P, entonces dela, por eliminación do condicional en 1 usando 2, podemos sacar Q conxuntor R conxuntor T. E a cuestión é que se temos isto, xa podemos directamente quitar de Q conxuntor R conxuntor T, pois R conxuntor T. Que sería, por exemplo, hoxe leo un libro e hoxe emprego o ordenador para ver películas e para traballar. Se fora unha conxunción deste estilo, pois poderíamos derivar, unha vez que temos a afirmación destas tres feitos, pois os feitos que nos interesen. Neste caso, nesta expresión, pois sería o de uso o ordenador para traballar e para ver series. Digamos que sería R conxuntor T. Porque digamos que de unha conxunción, pois sempre podemos afirmar unha das partes. Neste caso, pois esta parte, que sería R conxuntor T, e unha vez que temos esta parte, podemos volver a aplicar a regra da eliminación do conxuntor para quedarnos cunha delas. Por exemplo, a de ver series. Ou ver películas ou o que fose. A cuestión é eso, que se temos unha afirmación na que imos poñendo e digamos que imos facendo unha proposición complexa deste estilo, pois sempre podemos ir quitando e afirmando só unha das partes. E así chegamos á conclusión que neste caso era T. A continuación, xa temos unha das regras de introducción. Neste caso, é o exemplo da regra da introducción da disxunción. Esta é unha regra que tamén ides a utilizar e que en algúns casos é difícil de entender. Hai xente que non acaba de aplicar ben, así que é importante que prestedes atención. A cuestión é que se temos unha proposición como Q e R, por exemplo, hoxe fai sol soa sobreviviré polos balcóns, pois entonces, como xa falamos antes, podemos afirmar calquera destas dúas partes. Por exemplo, a de que soa unha canción polo balcón. E unha vez que temos isto afirmado, unha vez que fixemos esa eliminación do conxuntor, a cuestión é que se temos que facer unha digamos, disxunción que teña unha destas partes, pois sempre que o que nos estamos afirmando sexa verdadeiro, pois dá igual o que vai a ser a outra parte da disxunción. Podemos agregar calquera cousa. Por eso, neste caso, se temos R e queremos chegar á conclusión R ou W, R disxunción W, podémoslo facer. Pero tamén poderíamos poñer igual R disxunción e poñer aí unha conxunción con algún condicional e alguna cousa así máis complicada. Digamos que daría igual, porque se digo, por exemplo, eso de que hoxe soa unha canción, ou de hoxe fai sol, ou o que sexa, e isto é certo, pois ten o mesmo valor de verdade que decir hoxe sai o sol ou acabase o mundo, ou hoxe sai o sol ou vou ao espazo. Pois digamos que xa dá igual que esta segunda parte que eu estou dicindo despois dunha disxunción sexa falsa. Se a primeira parte é verdade, xa vai ter o mesmo valor de verdade que o que eu expresaba anteriormente. Por eso, a regra de introducción da disxunción é moi fácil e podese levar a cabo nun solo paso.
digamos que se temos R, como neste caso que xa afirmamos nós na segunda premisa tras facer unha eliminación do conxuntor en 1, pois xa podemos facer no terceiro paso R disxunción W por introducción do disxuntor en 2. Unha vez visto isto, pasamos á regra da introducción ao absurdo. Esta tamén é unha regra moi interesante, e xa é máis complexa, e tamén, digamos, é a regra da introducción do negador. Aquí a cuestión é que hai moitas veces que para chegar á conclusión a que queremos chegar, o camiño máis fácil é afirmar o contrario e ver se eso leva a alguna contradición. Isto, digamos, que se usa moitas veces nos debates, nos, digamos, xa sexan políticos ou de outro estilo, nos cales, pois iso, para deixar en ridículo outra posición, o que se fai é afirmar esa posición contraria que nos queremos e intentar derivar dela, pois eso, algo absurdo, unha contradición, e digamos que eso é o que podedes ver a continuación. Por exemplo, eso, se tuveramos as premisas P implica Q, P conxuntor R e Q implica non R, e nós queremos chegar a non S, pois unha das formas máis fáciles é afirmar S, xa que nós queremos chegar a non S. E de afirmar S, pois xa podemos ir utilizando para, digamos, despois intentar chegar a esa contradición. Que neste caso, pois, como vedes aí, podemos chegar facilmente a contradición R conxuntor non R. Porque basicamente xa, digamos, entre esas premisas había esa contradición, porque na premisa 2 xa unha parte da conxunción vai a ser esa parte da contradición que é R, e a outra parte podemos chegar a ela a través de nesa premisa temos P podemos sacar na primeira premisa para chegar a Q, e con Q podemos chegar a non R. Así que digamos que é moi sinxelo chegar a unha contradición, porque as premisas son contraditorias. Digamos, derivase esa contradición desas premisas. Así que, se queremos chegar a non S, pois só temos que afirmar S e ir dando pasos hasta chegar a esa contradición. E como vedes, isto para dibuixalo, pois habería que poñer ese símbolo polo lado, que digamos, teríamos que poñer esa frecha, esa liña que colle desde o primeiro paso no que traducimos, digamos, esa proposición que vai ser o contrario do que queremos chegar, e despois haina que fechar cando cheguemos a esa contradición. E así podedes ver como no paso 10 se pon non S por introducción da negación de 4 a 9, porque digamos que hai que sinalar en que pasos se introduceu a negación. Á dereita podedes ver outro caso similar no que se explica, digamos, esta introducción da negación. Unha vez visto isto, pasamos a falar da introducción da disxunción. Para introducir unha disxunción non quero dicir unha introducción da conxunción. Para introducir a conxunción, pois, digamos que é un pouco máis complexo que o da disxunción, porque a cuestión é que necesitamos que estean os dous elementos para poder facelo. Teñen que estar as dúas partes, senón non vale. E aquí, pois, tedes un caso no que se ve. Aquí, neste caso, queremos chegar a unha conxunción que é a de P conxuntor W. E para facer isto, como podemos facer? Pois temos que ter afirmados antes, en algún momento, en algún paso, P e W. Como vedes, P xa é a cuarta premisa que nos aparece. Así que nós o que temos que facer é traballar con esas premisas para intentar chegar a W. E isto podemos facelo, porque digamos que no quinto paso xa podemos sacar Q conxuntor R de empregar P no primeiro paso para desfacer esa conxunción. Esa condicional, quero dicir. E así, digamos, en 5 temos Q conxuntor R por eliminar o condicional en 1 utilizando 4. Despois, unha vez que temos Q conxuntor R, pois podemos facer o mismo para sacar ese disxuntor T, que digamos sería pois eliminando o condicional en 2 usando 5. E unha vez que temos ese disxuntor T, podemos volver a usalo outra vez para sacar W
do paso 3 empregando 6, que digamos é o paso S ou S disjuntor T. E así chegamos a W. E unha vez que temos afirmados P e W, pois podemos afirmar a conxunción de ambos. E digamos que a través da aplicación desta regra, que é a introducción da conxunción en 4 e 7. Unha vez visto isto, agora temos o caso da introducción da implicación, tamén chamada introducción do condicional, que tamén podedes poñer como nome pois as dúas is, i de introducción e de implicación, ou podedes poñer i máis o símbolo do condicional. E bueno, a cuestión é que para levar a cabo esta regra, o que pasa é que imos ter que afirmar, digamos que cando a conclusión vai a ser un condicional, cando vexemos que na conclusión nos aparece un condicional, pois sempre o que vamos a ter que facer é afirmar a parte da esquerda e, digamos, dar pasos hasta que deamos chegados á parte da dereita. E como antes xa habíamos un feito similar cando queríamos facer o da introducción absurdo. Digamos que isto de ter que usar, digamos, o de abrir a liña e abrir uns pasos hasta chegar ao final e así poder pechalo, é algo que nos vai pasar ca introducción do negador e ca introducción do condicional. E a cuestión é que para facelo, pois o que temos é eso. Primeiro afirmamos a parte, digamos, de atrás do condicional. Neste caso, como vedes, é algo bastante grande. E o de P implica Q, conxuntor Q implica R. E digamos que, ahora, unha vez que temos isto, pois imos a vernos na situación de ter que volver a abrir outro. Porque, digamos, ahora o que queremos chegar é a segunda parte deste condicional, que P implica R. E para facer eso, pois volvemos a vernos o mismo. Temos que afirmar P hasta poder chegar a R. E a cuestión é que cando facemos isto, pois agora que temos P, digamos que xa podemos avanzar. Podemos, para comezar no paso 3, conseguir P implica Q por eliminar o condicional en 1. Recordade que P implica Q é a primeira parte do, quero dicir, eliminar o conxuntor en 1, porque P implica Q é a primeira parte do conxuntor en 1. Despois en 4, pois xa podemos sacar Q, porque, digamos, temos P e temos P implica Q. Así que por eliminación do condicional en 3, usando 2, xa podemos sacar Q. En 5, xa podemos sacar Q implica R, porque, digamos, esta é a outra parte dese, digamos, desa conxunción que estaba no primeiro paso, que recordade que era P implica Q, conxunción Q implica R. Pois agora, no paso 5, podemos sacar Q implica R, e, digamos, de ter Q no paso 4 máis Q implica R no paso 5, podemos sacar R no paso 6 por eliminación do condicional en 5 usando 4. Unha vez visto isto, pois xa vistes que conseguimos o que queríamos nun primeiro paso, que era ir de P a R. E agora, xa no sétimo paso, podemos poñer o de P implica R por introducción do condicional de 2 a 6, que nos que, digamos, que foron os pasos nos que introducimos. E a súa vez, como Q implica R era a segunda parte desta condicional a que queríamos chegar, xa podemos chegar no paso 8 a pechar, digamos, a segunda condicional que fixemos, digamos, a máis grande e a máis importante. E así xa poderíamos afirmar esa conclusión. E como vedes, pois este sería un exemplo da introducción do implicador ou condicional. No primeiro momento parece bastante complexa e pode ser liosa, especialmente porque aquí había que aplicala 2 veces, pero digamos que a base da práctica pois resultan sinxelas estas normas, estas regras. E bueno, unha vez visto estos, pois tedes as regras derivadas. E a cuestión é que agora pois tedes aquí a súa expresión e despois ides ter a demostración de cada unha delas. A cuestión é que nos ímonos centrar sobre todo en facer exercicios utilizando as reglas básicas, pero tamén está ben que saibades que existen estas outras regras derivadas que, digamos, nos poden aforrar moitos pasos. Digamos que se temos expresións como as que vemos aquí, podemos, digamos, chegar directamente a esas conclusións. Por exemplo, se temos A implica B, temos non B, pois podemos chegar a entonces non A.
Este é o modus tollens, que digamos se parece ao modus ponens, pero hai que ter cuidado de non confundilo. O modus ponens é A implica B, temos A, entonces podemos defender B, e o modus tollens é A implica B, temos non B, entonces podemos defender non A. Por eso son distintos e hai que ter cuidado de non confundiros. Tamén temos a regra derivada tollendo ponens, a de que A disxunción B e temos non A. Pois digamos que se temos isto, por exemplo, hoxe fai sol ou chove, e temos hoxe non fai sol, pois entón xa podemos afirmar que chove. Temos o silogismo, que é de que A implica B e temos que B implica C, pois podemos chegar á conclusión de que A implica C. Digamos que sería, se hoxe sai o sol, entón fai calor, e temos que tamén, se fai calor, entonces compre levar camiseta corta, pois podemos dicir directamente o de que se sai o sol, pois compre levar camiseta corta, por decirlo así. E despois tedes tamén as dúas regras de definición de Morgan, que son máis complexas, pero basicamente se temos unha, sabemos que podemos pasar as outras. Son como as regras matemáticas que tamén se usan a veces para facer, digamos, este tipo de pasos, a conmutativa, todas estas. E, bueno, a cuestión aquí é que tedes eso, que non conxuntor, quero dicir, non corchete A conxuntor B, é o mismo que decir non A conxuntor non B. E a definición 2 é que non conxuntar A disxuntor B é o mismo que non A conxuntor non B. E a cuestión é eso, que estas son regras que podedes aplicar en calquera momento, ainda que non nos imos a centrar nas outras. E a continuación, como vos digo, pois tedes as demostracións destas regras. Primeiro tedes a demostración do modus tollens, un exemplo de por que é certa esta regra. Aí vedes que o modus tollens realmente se basa na eliminación do condicional máis na introducción da conxunción e a introducción da negación. Digamos que é como un resumo da aplicación destas tres regras unidas. Se usamos estas tres regras, e por eso digamos que as regras derivadas nos poden aforrar moito tempo a hora de facer, digamos, as deduccións máis largas, pero como decimos, nos vamos a centrar nas máis cortas e preferiblemente na utilización das regras básicas. Despois tedes, como vos decía, o exemplo do tollendo ponens, que tamén lle chaman silogismo disxuntivo, e que, digamos, esta demostración das dúas formas de silogismo disxuntivo, que a de si temos A disxunción B e temos non A, podemos chegar a B. Esa é unha que tedes á esquerda. E despois temos a dereita A disxunción B e temos non B, pois entonces podemos chegar a A. A explicación destas reglas, pois tedelas abaixo. Despois tedes a demostración da definición de Morgan 1, que digamos xa vedes que é equivalente por os dous lados, e por eso despois tedes a demostración da definición de Morgan 2. Unha vez visto isto, pois podedes ver que tedes aí unha serie de exercicios. Agora comezamos, e aí vedes que tedes os exercicios de 1, 2, 3, 4, 5 e 6. Todos eles son os máis básicos e nos que basicamente hai que empregar esta regra de eliminación do condicional. En algúns pode que haxa que utilizar alguna máis, pero digamos que isto é o máis básico. E, por exemplo, por este motivo, como todos basicamente se centran na utilización desta regra, tedes resoltos na página seguinte o exercicio 1 e 6. Así que, se queredes, podedes xa intentalo resolver vos, e se non, se vos é útil, pois tedes aquí estes exercicios para saber como sería e poder facer os que quedan polo medio, o 2, 3, 4 e 5. Ahora vou explicar, digamos, a resolución destes problemas. A esquerda vedes que teríamos tres proposicións, tres premisas que nos dan eles, que son T implica P, S implica T e temos S. E a cuestión é que, como vedes un pouco máis arriba á dereita, queremos chegar á conclusión P. Pois como se faría isto? Pois, como vedes, nunha cor lila, só teríamos que dar dous pasos. No paso cuarto, que como vedes, os pasos anteriores pois teñen uns guións antes, e os pasos que facemos nós non os teñen, para distinguilos. Aparte de porque nos usamos esta cor distinta para remarcalo ainda máis. Pero bueno, a cuestión é eso, que no paso cuarto
se temos os pasos anteriores, pois xa podemos chegar a t por eliminación do condicional en 2 usando 3. 2 é S implica t e 3 é S. E a cuestión é que tendo este xa podemos chegar a t. E unha vez que temos t, pois podemos facer o mismo, a eliminación do condicional en 1, que era t implica p, usando o paso 4, que é t. E así chegamos a p. E p xa era a conclusión a que queríamos chegar. Por eso digamos que así xa estaría resolto. Solo habería que empregar a regra do condicional 2 veces e xa resolveríamos o exercicio. E á dereita tedes o exercicio 6, que é unha versión do mesmo exercicio, pero máis complexa. Pero aí o que vedes é que, por moito que esa fórmula ben formada sexa máis grande que as anteriores, realmente estamos facendo o mismo. Estamos, digamos, aplicando 2 veces a regra do condicional. Porque a cuestión é que se temos estas premisas, se temos a premisa 2, que é a de que P implica Q conxuntor non R, e temos na premisa 3 o de que P implica Q conxuntor non R implica outra cousa, pois podemos sacar esta outra cousa aplicando, digamos, a regra de eliminación do condicional en 3 usando 2. En este caso, pois así é como xa sacamos o de S conxuntor T implica W. E a cuestión é que o de S conxuntor T xa o tiñamos na regra 1, no paso 1, digamos, nesta primeira premisa. Así que, agora que temos a premisa 4, S conxuntor T implica W, e a premisa 1, S conxuntor T, pois xa podemos sacar en 5 W, por eliminación do condicional en 4 e 1. Unha vez visto isto, pois tedes máis exercicios. Agora tedes o exercicio 7, 9, 13, 18, 20, 22 e 25. Como podedes ver, en todos estes exercicios a base é a introdución do condicional. Recordade, se vedes nunha conclusión unha condicional, que incluso, como pode ser o caso do exercicio 20 ou do exercicio 25, vedes que só hai conclusión, que non hai premisas, pois podedes estar tranquilos, porque realmente o único que tedes que facer é o que vos decía. Tedes que afirmar a primeira parte desa condicional ou ese implicador que vedes na conclusión e tedes que dar os pasos que sexan necesarios hasta chegar a esa conclusión e así poderedes fechala, como vimos anteriormente. Sobre isto tedes os exercicios 13 e 20 resoltos, para que vexades como son. No caso do exercicio 13 teríamos dúas premisas. S implica P conxuntor T e T implica W conxuntor Q. E a cuestión é que nos queremos chegar á conclusión S implica Q. Pois a cuestión é que teríamos que empezar afirmando S, é dicir, a primeira parte desa conclusión a que queremos chegar. E se temos S, pois xa podemos chegar a P conxuntor T por a eliminación do condicional en 1 usando 3, e de P conxuntor T podemos chegar a T facendo a eliminación do conxuntor en 4, e unha vez que temos T podemos sacar no paso 2, na premisa 2, W conxuntor Q por a eliminación do condicional en 2 usando 5. E unha vez que temos W conxuntor Q, pois podemos chegar a Q, porque, como recordaredes, podedes eliminar directamente, cando tedes unha conxunción, pois é quedarvos ca parte que queirades. Neste caso, quedámonos con Q por eliminación do conxuntor en 6. E unha vez que fixemos isto, recordade que cando estades abrindo un suposto, como este caso, cando temos que facer un condicional, o que facemos é abrir un suposto. Pois, cando abrimos un suposto, temos que fechalo e temos que poñer no paso seguinte, pois esa conxunción a que queríamos chegar, esa conclusión, esa condicional, que neste caso S implica Q, e por introducción do condicional e poñer de que paso a que paso, pois abrimos e pechamos o suposto. Neste caso, abrímolo en 3 e pechámolo en 7. Así que introducción do condicional de 3 a 7. Ao lado temos como resolveríamos o exercicio 20. Aí, como vedes, a cuestión
é que neste caso non temos premisas, só temos a conclusión. Pero como vos decía, podedes estar tranquilos, non hai problema porque non teñamos premisas. Simplemente, como no caso anterior, pois temos que afirmar esa primeira parte e temos que intentar chegar á segunda. E como no caso que vimos no exemplo cando explicamos, digamos, a introducción do condicional, pois imos a ter que facer polo medio digamos, outro suposto, porque a parte, digamos, segunda desta condicional volve a ser unha condicional. E digamos que cando pasa isto, pois hai que abrir outro suposto. E digamos un caso similar ao que viramos anteriormente. Primeiro, supoñemos todo ese gran conxunto de cousas que aparece nesa, digamos, conclusión a que queremos chegar na parte primeira do condicional, que neste caso é P implica Q, conxuntor Q implica R, e despois, abierto isto, pois o que queremos, temos que, digamos, facer o que vos decía. De primeiro podémoslo dividir, podemos dividirlo e ter xa estes pasos, ou eso podémoslo facer incluso despois. Eso como queramos. Pero a cuestión é que imos ter que abrir tamén o suposto de que pasa se temos P. Neste caso, eu puxen nos pasos 4 e 5, pois xa eso, a eliminación da conxunción do que tiñamos en 1 para ir o tendo aí para traballar. Pero realmente vos se quixerades poderíades facer xa o paso 6 en 4 e o paso 4 e 5 facelo despois. Eso depende un pouco de vos como prefirades, pero a cuestión é que estes pasos, ainda que os derades de forma desordenada, teríades que ir dando para ao final abrir un suposto de P e chegar a R, e así poder pechar P implica R, e así poder pechar de novo toda esa condicional, que sería P implica Q, conxuntor Q implica R, implica, digamos que todo isto implica que P implica R, que digamos que é o que facemos aquí no paso 10, e recordade pois que teríades que ir fechando e sinalando pois de onde son hasta onde son eses, digamos, introducións do condicional que fixestes. Unha vez visto isto, pois tedes máis exercicios, o 14, o 16, o 17, o 19 e o 21. E a cuestión é que, como exemplo do mesmo, tedes o exercicio 17. A cuestión é que aquí, en todos estes exercicios, vos vai ser necesario facer a introdución do conxuntor. E tamén, pois, teredes que usar moito a eliminación do conxuntor, pero digamos que o importante aquí é que son exercicios nos que hai que usar a introducción do conxuntor, como é o caso do 17. No 17 temos tres premisas. Premisa 1, R implica S conxuntor T. Premisa 2, R. E premisa 3, R implica P conxuntor Q. E a cuestión é que queremos chegar á conclusión de que S conxuntor Q. Pois, que temos que facer? Pois primeiro temos que usar R para sacar S conxuntor T desa primeira premisa. Por eso facemos eliminación do condicional en 1 e 2, usando 2, digamos, para sacar S conxuntor T. E se temos S conxuntor T, en 5 xa podemos sacar S. E así, pois, digamos, por eliminación do conxuntor en 4, xa temos S, que é a primeira parte desa conxunción a que queremos chegar. Así que xa fixemos a mitad do traballo. Ahora no paso 6, o que facemos é, digamos, utilizar, digamos, R, que tiñamos en 2, de novo en 3, ahora para sacar P conxuntor Q. Por eso a eliminación do condicional en 3 usando 2. E agora de novo podemos sacar Q por eliminación do condicional en 6. E agora que xa temos Q, pois xa temos as dúas cousas que queríamos. Temos 6 en 5 e Q en 7. Así que en 8 podemos facer S conxuntor Q por introducción do condicional 5, 7. Agora podedes ver que tedes máis exercicios. O 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30, 31 e 32. Podederos ir facendo e ir parando, digamos, esta proxección mentre que os facedes, e así en cada paso, ou podedes pois pasar agora a ver como sería o exercicio 26 para ver un exemplo de que é o que se nos pide aquí. E bueno, a cuestión é que en moitos destes exercicios un dos elementos fundamentais vai a ser a introducción da disxunción. E
Importante que recordedes como se leva a cabo isto. Por eso vos poño como exemplo o exercicio 26. Aquí a cuestión é que teríamos as premisas Q conxuntor P e a premisa 2 P disxuntor R, quero dicir implicador S. E a cuestión é que temos como conclusión a que queremos chegar S disxuntor T implica R. Pois que temos que facer aquí? Cando nunha conclusión hai un disxuntor, pois sabemos que se chegamos a unha das dúas partes do disxuntor xa podemos afirmar, digamos, nun solo movimento ese disxuntor da conclusión. Así que ou chegamos a S ou chegamos a T implica R. Ahora, se miramos as premisas que temos, xa vemos aí que temos un condicional no cal podemos chegar a S. Así que xa vemos que imos a ter que desmontar ese condicional. Pero como podemos desmontar ese condicional? Pois vemos que nese condicional hai outra disxunción, que é a de P ou R. Así que, de novo, vémonos ante o feito de que necesitamos sacar ou P ou necesitamos sacar R para poder desmontar ese disxuntor. Así que agora miramos para a primeira premisa. Que hai aí? Pois Q conxunción P. Así vemos que aí xa temos unha P, que era o que necesitábamos para sacar en 2 ese disxuntor e despois poder chegar a esa conclusión. Pois ben, vemos que temos todo o que necesitamos, así que agora simplemente temos que escribilo e ir poñendo os pasos. A cousa sería que en 3 xa podemos poñer P por eliminación da conxunción en 1 e agora en 4 xa podemos facer a introducción do disxuntor e poñer 4 disxuntor R, porque como vos digo, se temos unha parte xa podemos formar do outro lado do disxuntor o que nos dé a gana, sempre o que necesitemos, como neste caso. Porque a cousa é que se eu teño hoxe sai o sol e tamén teño de que hoxe sai o sol ou arde Santiago, entonces pasa a tal acontecemento, pois digamos como xa se dá o primeiro paso, que é o de que sai o sol, pois xa vai a pasar ese acontecemento. Da igual que a segunda parte sexa algo absurdo ou o que sea, eso danos igual. Por eso aquí, pois se teño P, podo afirmar P disxuntor R. E a cuestión é que se teño P disxuntor R, xa podo afirmar en 5 S, porque digamos podo desmontar ese condicional que tiñamos en 2 e que era P disxuntor R implica S. E que pasa? Unha vez que teño S, pois de novo podo volver a facer o mismo, podo introducir unha disxuntor e meter o que me dé a gana, neste caso T implica R. Así en 6 xa poño S disxuntor T implica R por introducción do disxuntor en 5. E con isto acabaríamos a parte das deduccións, que digamos era o que nos interesaba fundamentalmente, sobre todo que aprendera despois a como facer estas deduccións, de como derivar, de como aplicar estas regras, porque recordade que sobre todo se trata de ver como a partir dunhas premisas pois podemos chegar a unhas conclusións. Unha vez visto isto, pasamos ao apartado 4, no que se fala dos sistemas axiomáticos. Isto, digamos, é un apartado máis teórico, e aquí a cuestión é que se nos recorda que a lógica, pois, basicamente, é, digamos, un sistema axiomatizado, no sentido de que un sistema que se foi reducindo a unha serie de axiomas ou postulados que son, digamos, enunciados que se dan por verdadeiros a pesar de ser indemostrables, digamos que son cousas que se entende que caen de caixón, no sentido de que a partir destes primeiros axiomas dun sistema se construe todo ese sistema. Digamos que isto é no que consiste un sistema axiomático, un sistema no que a partir de unhas determinados enunciados moi básicos despois se construe todo o conxunto, e por eso a lógica pois se vai a convertir nun sistema axiomatizado ao largo deste proceso que vos fun contando desde o que era a lógica aristotélica hasta a actualidade, no que se foi matematizando, simbolizando, digamos, pasando cada vez a un linguaxe pois máis formal, simbólico deste estilo. E aquí pois tedes de novo pois a explicación de cal sería o léxico desta lógica como sistema axiomático, en tanto eses termos non lógicos como eran P, Q, R, S para representar, digamos, as proposicións. Temos os termos lógicos como eran, digamos, eses conectores, esas conectivas, o implicador, negador, etc. Tamén temos esas regras de formación que son as regras
nas que no sistema a partir de poucas cousas se construe todo, e temos esas regras de transformación que tamén pois, son as que nos fomos vendo. Se as regras de formación son as que explican cales son as fórmulas ben formadas do sistema, as regras de transformación pois son as que nos din que podemos construir a partir, digamos, desas primeiras proposicións. E a cuestión é que o interese dos sistemas axiomáticos é que lles permiten aos lóxicos estudar as súas propiedades e aplicar este coñecemento á propia ciencia, avaliando o seu rigor formal e determinando as súas insuficiencias. As propiedades fundamentais dos sistemas axiomáticos son 4. 1. Consistencia. Decimos que un sistema é consistente cando é imposible deducir unha contradición dos seus axiomas. E isto, como decimos, é algo fundamental cando queremos elaborar ciencia, cando queremos elaborar un coñecemento riguroso, e por eso digamos que a base de axiomatizar pois non é útil. Despois está a completude. Decimos que un sistema é completo cando todos os teoremas posibles da teoría son deducibles dos seus axiomas. Despois está o tema de que decimos que é decidible, decimos que un sistema é decidible cando existe algún procedimento mecánico ou algoritmo que permita decidir de calquera fórmula se é deducible ou non do sistema. E por último está a característica da independencia. Decimos que un sistema é independente cando os seus axiomas son independentes entre sí. Isto é, non é posible derivar ningún deles a partir dos demais. Isto ten que ver con que, digamos, non haxa cousas innecesarias dentro dese sistema. Que, digamos, todo sexa partir do máis pequeno que se poida e do máis claro, do máis conciso, hasta poder elaborarlo todo a partir disso. Unha cuestión importante que xa vos saltara antes cando vos falaba un pouco da historia da lógica é que Gödel demostrou en 1931 no seu célebre teorema, o teorema de Gödel, que os sistemas axiomáticos da aritmética elemental eran incompletos e, por tanto, que existían proposicións verdadeiras non deducibles do sistema. Para estas proposicións era imposible encontrar un algoritmo que decidise a súa pertenza ao sistema e, por tanto, a incompletude tamén implicaba a indecibilidade parcial da matemática. As consecuencias filosóficas desta formulación provocaron unha revolución no pensamento do século XX. Xunto da teoría da relatividade e a mecánica cuántica, o teorema de Gödel propiciou unha nova perspectiva da relación entre o coñecemento e a realidade. Segundo certa visión tradicional, existía unha realidade e unha verdade absolutas, e só era cuestión de tempo que a ciencia progresase no coñecemento de ambas. E o que antes vos contaba de que había ese programa logicista, ese intento de, digamos, de reducilo todo aos poucos axiomas, e digamos que isto fose como a gran ciencia que o contivese todo. Coas novas formulacións científicas, esta visión perdeu pé en favor dunha realidade plural e unha verdade máis relativa. Agora temos un sexto apartado de imaxes da lógica no que se quere salientar que aquí estamos falando de lógica, pero realmente estamos falando da lógica, digamos, máis clásica. Pero digamos que hai outros modelos de lógica distintos que introducen máis cousas. Está a lógica modal, que introduce os valores da necesidade, a posibilidade e a imposibilidade. Está a lógica dos mundos posibles, que investiga o comportamento das estructuras lógicas en diferentes mundos hipotéticos. E hai, digamos, outras formas de lógica, algunhas das cales, pois, eso, a parte de ser bivalente, como neste caso que todo é ou un ou cero, ou verdadeiro ou falso, hai algunhas que sí que permiten, digamos, eses espazos intermedios, eses claroscuros, eses grises, pero digamos que, como decimos, estes son outros modelos distintos de lógica. E por último, chegamos ao último apartado, que é das falacias. A falacia é un xeito de razoamento que sempre ou case sempre conduce a un argumento incorrecto, debido a un defecto na súa estructura, podendo aproveitarse dos prexuizos ou sesgos cognitivos para semellar en lógicas. Neste sentido, é o que vos decía antes, que unha falacia pois é eso, un argumento, un razoamento incorrecto, pero que, digamos, normalmente lle chamamos falacias ao que tamén se denomina sofisma. Un sofisma é unha falacia usada, digamos, maliciosamente. Por eso, ainda que moitas veces se usan como sinónimos, realmente, cando alguén está enganando a alguén, digamos, usando este tipo de argumentos e fallas a vendas, pois sería o que se chama un sofisma. E a cuestión é que son moi utilizadas nos debates, é importante aprender, digamos, a descubrilas
e a poder rexeitalas, porque senón pois podenos colar moitas mentiras ou argumentacións dubidosas empregando pois este tipo de cousas. Agora imos comezar a falar dunha decena de falacias, aquelas que consideramos máis importantes, das que pasamos a falar. A primeira é o argumento da antigüidade ou tradición. Esta falacia consiste en apelar a que algo se ven facendo desde toda a vida ou sempre se fixo así e que, polo tanto, pois ten que ser verdadeiro. A verdade, digamos, que se identifica con que sempre se fixo de determinada forma ou tal. Por exemplo, as mulleres deben quedar na casa porque sempre se fixo así. Este, digamos, era un argumento que se empregaba moito cando, digamos, se quería negar o seu dereito a educación ou cando se quería negar o seu dereito a participación política ou no espazo público, pois digamos que había argumentos deste estilo. Tamén pasa pois con eso, con tradicións de todo estilo asociadas, por exemplo, a violencia contra os animais, pois digamos que hai un montón de tradicións que sofren, digamos, cabras, touros e de todo tipo de animais, e que a hora de defenderas pois sempre se argumenta pois que sempre se fixo así, que é tradición, etc. E polo tanto pois que se debe manter e demais. Despois temos unha segunda falacia que é o ataque ao argumentador, que digamos é a falacia ad hominem, unha das máis coñecidas, e que consiste en que en vez de rebatir a verdade do que está dicindo alguén, pois o que facemos é atacar a quen está argumentando, dicindo eso dixo fulanito, así que non pode ser verdade, con independencia do que estea dicindo. Por exemplo, tedes o exemplo de a afirmación de Xoan é falsa xa que é un suxeito maleducado, ou xa que sempre di mentiras, ou calquera cousa así, ou porque tal non me cae ben. Por exemplo, isto úsase moito na televisión, cando, digamos, alguén non me cae ben, pois xa dá igual o que diga, en plan, isto dixo tal persoa, así que ten que ser falso. O seguinte é o argumento de ignorancia, é a apelación á ignorancia, que consiste en decir que como ninguén puido demostrar o contrario do que eu estou afirmando, pois entonces ten que ser certo. Desto houve un caso bastante coñecido nos Simpson, cando Lisa lle ofrecía ao seu pai, pois non sei que era exactamente, unha pedra contra tigres ou algún tipo de cousa contra tigres, e lle dicía, non ves que non hai ningún tigre? Digamos, ese era como un argumento de como non hai ningún tigre por aquí, entonces é que esta pedra funciona, polo tanto, pois é verdade. Pois digamos que esta é parecida. A cuestión é eso, que como ninguén pode demostrar o contrario, pois logo afirmase que é verdadeiro. Por exemplo, Xoan di a verdade ou unha mentira, pois ninguén pode probar o contrario. Ou é certo que Deus existe, pois non se pode probar o contrario. Calquera tipo de argumento así que apela a que non se pode probar o contrario está facendo unha apelación á ignorancia, porque realmente que non se pode probar o contrario non significa que se probe directamente o que se está afirmando. Por exemplo, afirmar que non se pode probar que non existan extraterrestres non significa directamente probar que sí que existan, ou a inversa. Despois está a falacia de que non se segue, a non sequitur. Esta, digamos, é unha falacia na que a conclusión non segue as premisas. É dicir, faise un argumento no que se dá unha serie de premisas e despois se afirma algo como conclusión que realmente pois non se deriva desas premisas. Isto é moi habitual, como vos digo, en política e en outro tipo de cousas. Damos un par de datos e de eses datos pois derivamos unha conclusión que realmente pouco ten que ver con iso. Por exemplo, aquí tedes o exemplo de vou acabar coa pobreza neste país e vou eliminar a corrupción neste país, polo tanto, imos votar no Xoan para presidente. Pois claro, dunha cousa non se deriva a outra. Despois temos a falacia de apelo á forza, o argumento ad baculum. Baculum ven de bastón e digamos que por eso se vincula o de apelar á forza. Digamos que consiste na utilización de algún tipo de privilexio, forza, poder ou ameaza para impor a conclusión. É frecuente o seu uso para justificar a intervención nun conflicto ou para, digamos, justificar
calquera tipo de cousa así. Temos o exemplo de, por exemplo, se Irán sostén o seu dereito a usar enerxía atómica con fins civis, deberá enfrontarse ás decisións que tome a comunidade internacional, logo Irán non ten dereito a usar enerxía atómica con fins civis. Ou a outra afirmación de cree en Deus, senón irás por o inferno. Digamos que as que apelan, digamos, á violencia ou a sufrir as consecuencias ou cousas así, moitas teñen que ver ca apelación á forza como un tipo de falacia. Como que por, digamos, ameazar a outro xa eso te justifica. Despois temos a apelación ao pobo. Desta ten varios nomes: apelación ao pobo, apelación á maioría, apelación ao número. Consiste basicamente en decir que porque algo o pense moita xente, pois entonces xa ten que ser verdade. Por exemplo, tedes o caso de Deus existe porque gran parte da poboación mundial cree nel. Despois tedes outra das falacias máis utilizadas, que é o apelo á autoridade, a chamada falacia ad verecundiam. Neste caso consiste en apelar a alguén, por exemplo, un científico, un experto ou calquera cousa así, ou tamén se inclúe nesto os textos sagrados, para decir que como aparece en tal texto sagrado ou porque o dixo tal figura relevante como Aristóteles ou quen fora, pois ten que ser certo. Por exemplo, como vedes aí, se Aristóteles dixo isto, é verdade. Ou se a Biblia dixo isto, necesariamente é verdade. Como vedes, é prácticamente o contrario que a falacia do ataque ao argumentador. Se naquela que o dixera tal persoa levaba a que xa o consideráramos falso, neste caso que o diga alguén, ao que se lle presupón pois é un coñecemento, unha autoridade, un saber, pois xa leve a que se considere verdadeiro, sin realmente ver se o que di ten sentido ou non. Despois temos outras dúas falacias que están bastante relacionadas e que son a falacia de composición e a falacia de división. A falacia da composición trata de tomar o todo pola parte, é dicir, porque unha parte de algo teña unha propiedade, unha característica a atribuirlle ao conxunto, e a falacia de división é o contrario, tomar a parte polo todo, que como temos, digamos, se o conxunto ten algo, pois atribuirlle esa propiedade a cada unha das partes. Como exemplo da falacia da composición, temos o feito de que este camión está composto só por componentes lixeiros, logo o camión pesa pouco, é lixeiro. Ou todos no país pagan as súas débedas, polo tanto o país paga as súas débedas. E tamén a falacia de división, pois tedes o exemplo de vostede debe ser rico, pois estuda nun colexio de ricos, ou as formigas destruen as árboles, logo esta formiga pode destruir unha árbore. Son falacias moi habituais. Despois tedes a falacia do home de palla. Esta consiste en atribuir falsas ideas ao oponente, manipulando ou caracterizando as súas palabras. Esta é das máis utilizadas tamén en política ou nas tertulias televisivas. Sempre pois consiste en, se o contrario dixo algo, ti retórcelo e así pois falo quedar mal e así pois consigues, digamos, máis apoio ti. Por exemplo, A di: creo que os menores de idade non deben de sair sós pola noite. Ao que B replica: claro, deberían estar todo o día pechados na casa, non si? Está claro que A non afirmou semellante cousa, pero B cree esa opinión feble, crea esa opinión feble e doada de rebater e coloca na boca de A, desviando así o verdadeiro debate. Pois eso se vedes calquera debate político, pois podedes observar que casi calquera dos intervintes, máis que replicar o que di o contrario, pois replica, a partir da utilización de algún home de palla, pois a súa idea levado máis ao extremo hasta que parezca ridícula, xa sexa nun sentido ou noutro. Por último, tamén tedes outras dúas falacias bastante similares entre sí, e que, digamos, son ambas falacias de falsa causa, que ten que ver con atribuir xa sexa a contigüidade, a que dos feitos sucedan moi cerca, ou a sucesión, que despois de un pasase a outro, pois que ese primeiro feito, que está cercano a outro, ou que sucedeu cerca no tempo a ese outro, pois que, digamos, é a causa de que pasara. Por exemplo, temos no caso da falsa causa en relación ca contigüidade, a de o Celta vai gañar o xogo de hoxe porque hoxe é xoves e ata agora sempre gañou cando xogou os xoves, e temos no caso
da falsa causa de sucesión, o de o Xapón rendeuse logo despois da utilización das bombas atómicas por parte dos Estados Unidos de América, polo tanto, a paz alcanzouse debido á utilización das armas nucleares. Sería un exemplo. Por último, para concluir, tedes uns exercicios de falacias que podedes realizar para ver en cal delas se encadenarían nas que anteriormente vimos. E por último, tedes un decálogo da lógica no que basicamente se recollen estas e outras falacias, e o decálogo da lógica basicamente supón que eu non vou a levar a cabo ninguna destas falacias. Por exemplo, non atacarás a persoa senón ao argumento. Pois esta é unha falacia ad hominem, de ataque ao argumentador. 2. Non malinterpretarás ou exagerarás o argumento dunha persoa para debilitar a súa postura. Pois este é a do home de palla ou espantapáxaros que vimos fai un pouco. Despois, non tomarás unha pequena parte para representar o todo, esta é a xeralización apresurada. Despois, non intentarás demostrar unha proposición supoñendo que unha das súas premisas é certa, esta é a petición do principio. Non asegurarás que algo é a causa simplemente porque ocorreu antes, este é a que acabamos de ver da falsa causa de sucesión. Despois, non reducirás discusión só a dúas posibilidades, esta é a falacia de falso dilema, que é outra moi empregada en política e nas tertulias. Por exemplo, ou facemos isto ou é a ruína, ou facemos tal ou é a apocalipse. Digamos que é reducir a realidade a dúas opcións para que así a túa opción pois teña máis peso, porque ninguén vai a querer a outra. Despois temos a 7, non afirmarás que pola ignorancia dunha persoa unha afirmación ten que ser verdadeira ou falsa, que é a apelación á ignorancia. Despois temos a de non deixarás caer a carga da proba sobre aquel que está cuestionando unha afirmación, que digamos é outro tipo de falacia a maiores. Despois temos a de non asumirás que isto segue aquilo cando non existe conexión lógica alguna, que a non sequitur, a de que non se segue, que foi a segunda que vimos. E por último a de non asumirás que unha afirmación por ser popular, por dicila moitos, por ter unha maioría detrás, pois debe ser certa, que é o argumento ad populum, que digamos esa apelación á maioría, apelación ao pobo, apelación ao número. E a cuestión